A Administración de Lotarías número 1 de Ribeira, situada no número 14 da rúa Cristóbal Colón, a carón da igrexa parroquial, volve a entregar un premio millonario. Nesta ocasión foi no sorteo da Lotería Nacional de onte xoves. O número premiado no sorteo foi o 7.131, do que a Administración vendeu 5 décimos, que suman no seu total uns 150.000 euros. Pois entéronme por un cliente, ás 10 e pico da noite, que non me, como foi festivo onte, Loterías non me chamou, porque normalmente cando dou un premio sempre me chaman ao acabar o sorteo ou tal, pero non me chamaron. E cheguín á casa e chamoume un cliente, mira que destes o primer premio da Lotería do jueves. Non, é un número aleatorio, un número que mandan aleatoriamente que si non é un abonado noso. Foron 10 décimos e dos cales se venderon 5. Moi contentos, sí, moi contentos. 8 verán máis, dando 8 premio máis. O xerente da Administración descoñecía polo de agora a identidade dos posibles agraciados, que puideron ser tanto clientes habituais como turistas que estes días ategan a cidade. Non sabemos nada por ahora non veu nadie. Por ahora non veu nadie a decir que era o afortunado. Moito turista hubo esta semana hubo moito turismo, sí. Veu moita xente de fora. O problema que tuvemos o miércoles tuvemos pechados, por iso tamén pudemos ter o billete vendido tranquilamente. Non é a primeira vez que esta Administración reparte a sorte entre os seus clientes. Os máis importantes se cadran no 2022, cando entregou 1 millón de euros do Euromillón, e en 2020, cando repartiu 4,8 millóns de euros noutro sorteo da Lotería Nacional. Non, é máis en agosto, a semana esta de agosto sempre damos premios. O día 15, o día 16, o día 17, o día 18, demos premios en toda a semana. Tanto da Lotería Nacional como da Lotería do Jueves. Da Lotería do Jueves, en este caso, demos un 17 de agosto, tamén outro premio igual. Hace 5 anos, non? No 2017 ou 2018 foi. E da outra demos 5 gordos, e desta 2.